moitas grazas por estardes aquí e por estardes reunidos alrededor de unha idea, non alrededor de este librillo que compilou Antón, que editou os Institutos Miñoranos, que publicou Faro de Vigo, sino por estarnos de aquí en torno a un ideal. Nós, os marxistas, somos contrarios ao idealismo, somos contrarios aos ideais abstractos, creemos na realidade social complexa, contradictoria, dramática. Estamos preocupados pola fame, pola miseria, pola desgraza das persoas. Estamos indignados profundamente contra a opresión capitalista. Estamos horrorizados polo poder do capital financiero. Os nosos amigos de Gondomar, que están reunidos no Concello de Gondomar, no Concello de Gondomar, son unhas víctimas do horror capitalista contemporáneo, un capitalismo que está dando as súas derradeiras boqueadas, que está morrendo, hai que verlo, está morrendo. Se non vir a Venezuela, preguntale que está morrendo, pero antes de morrer está nos levando a todos, ou intenta levarnos a todos por diante. Está sendo máis predador e máis cruel que nunca. Hai que ver a ameaza á serra, a esta maravilla que é a Serra do Galiñeiro e todas as súas belezas. Están os cabalos. Eu estou aí con Pepe de Piñeiro tamén, ferrándolle os polvos no curro do Galiñeiro. Podía estar retratado nesa foto, como non estou, podía estar perfectamente. Eu non sei, eu vin como a raza dos nosos cabalos do monte se iba degenerando, esa raza, pura raza galega, que podemos chamar aos outros do monte. Eu vin como iba degenerando. Tamén vin como as pedreiras salvaxes iban invadindo, sobre todo a zona da parroquia de Morgadáns, na zona de Prado, como iba destruindo, está destruindo xa o Monte Galiñeiro. Vin como pistas innecesarias se abrían arriba e abaixo e non conducían a ninguna parte. E vin como especies invasivas como o eucalipto e piñeiros innecesarios, acababan ca biodiversidade da zona. Pero ainda así o Galiñeiro subsiste, e o Galiñeiro existe, e agora a ameaza que ven sobre o Galiñeiro é terrible. Empezamos, como dixo Antón, polos molinentes eses, se son tan bons, porque non nos van poñer ao lado dos seus chalés nos sitios onde viven, na Costa Azul ou en Cannes, se son tan inocuos e son tan ecolóxicos, e a enerxía que producen é tan branca e tan pouco predadora, porque non nos van levar a súa casa. Tamén nos din que o Galiñeiro, sabemos por estudios científicos, fundamentalmente dun frecuentador do Galiñeiro como é o profesor Xurxo Pintos, un estudo lamentablemente inédito que nos fala, que nos informa sobre a riqueza xeolóxica, a variedade xeolóxica inmensa que ten a Serra do Galiñeiro, a variedade mineralóxica. Parece ser que o Galiñeiro, desde o punto de vista mineralóxico, é un verdadeiro museo de pedras e de minerais realmente raros. Os que coñecen o Galiñeiro e sean máis vellos recordarán cando se quixo facer unha mina que aquí se chamou a mina de mármol, en realidad unha mina de feldespato que hai aí nas partes altas de vilas. Xa empezaban daquela buscando pedras raras. Esa mina non chegou adiante, xa hai ali unha poza enorme que é verdadeiramente misteriosa. Non se sabe por que se abandonou aquela mina, non sería rentable. Pero agora
como hai tanta variedade mineralóxica, o que están as mineiras, o capitalismo predador do que falábamos antes, e alleo a nós, está esperando para apropiarse do galiñeiro e destrozalo ceo aberto. Xa non vai ser, si eso vai adiante, xa non vamos ver que fagan no galiñeiro o que vemos aí enfrente fixeron en Atios Porriño, arruina monte, o destrozar un monte. Non, vai ser moito peor, van destrozar o galiñeiro. E van destrozar o galiñeiro compañías que van levar a súa riqueza a lugares que nin vostedes nin eu coñecen, a sitios e a persoas que non son de vicios, que non son de Galicia, que non son da nosa xente, e van destruir ese monte, se o permitimos facer. É a ameaza terrible, xa non é a ameaza das pedreiras ou das canteiras, é a ameaza da totalidade de destrucción do galiñeiro. Nesto temos que estar moi alerta. Este é un patrimonio noso, é da nosa tribu, da nosa nación, e temos que dicir que por aquí, por enriba, non pasa, e temos que defender. E temos que defender co galiñeiro os nosos burras do monte, como lle chamamos nós, os nosos bestas, os nosos cabalos, temos que defender as nosas vacas do monte, temos que defender as nosas cabras, cabuxas do monte, as nosas ovellas, temos que defender a nosa flora e a nosa fauna, até a última mata de toxeira, até a última mata de urce ou de carqueixa, ou de carrasco, porque cada vez que se estropea o carrasco, deixa de ser o monte galiñeiro de cor morada, cando lle chega o tempo, e cando se perde o toxo deixa de ser de cor marela cando lle chega o tempo. E ese é un deleite para os ollos, e ese é unha riqueza nosa, dos galegos e, por suposto, das parroquias que constituyen o galiñeiro e dos concellos que constituyen o galiñeiro. O galiñeiro está, como decía Xosé Benito Reza, é unha serra que está rodeada por unha población de máis de 300.000 persoas, non só é vicios. É dicir, o galiñeiro é o monte de Vigo, en realidade, e é o monte do Porriño e do Val da Louriña, e como é o monte do Oso Val Miñor, e é o monte onde a parte máis poblada, industrial e activa de Galicia se concentra. Por lo tanto, o galiñeiro ten que ser defendido como parte integrante do Interlen ou da comarca agroindustrial, mariñeira industrial de chamamos Vigo. Entón, sendo prácticos e sendo políticos, cal é a consigna da vosa plataforma? Cal é a consigna política en termos claros? Exixir que o Parque Natural do Aloia se amplíe ata as Gallas, até o sur. É dicir, que desde que o Monte Galiñeiro no sur se abre sobre o Val Fragoso, sobre a cidade de Vigo, até que a corda se proxecta sobre o río Miño no Monte Aloia, sexa un único parque natural, para ben de todos, para ben dos miñoranos e para ben dos da Louriña, para ben de Vigo e para ben de 300.000 persoas que así disfrutarán de algo increíble. E se queren buscar terras raras e minerais preciosos, que vayan buscar a outro lado. Imagínense vostedes que no Bois de Boulogne de París ou que no Hyde Park de Nova York, no Hyde Park de Londres ou no Central Park de Nova York aparecen eses minerais preciosos e terras raras que hai no galiñeiro. Irían ali a arrancalos, destruirían o centro de Nova York e o parque
Digo, porque de Londres, coido que non. Imagínense que aparece petróleo no Pórtico da Gloria. Pois é o mesmo. Haxa o que haxa aquí, aquí non hai que tocar. E para eso estamos nós, aí vamos deixar o noso corazón e a nosa vida. Eu debolle ao Galiñeiro, e moi concretamente a esta parroquia de Vincios, momentos inesquecibles da miña vida. Eu, cando cheguei cos meus pais a vivir a Vigo, procedente dunhas montañas tan fermosas como estas, como son os Xurés e as montañas da Raya de Portugal, para onde mirei, en primeiro lugar, foi para as Cíes, sin dúbida, porque é o que está máis diante de nós, e é algo que felizmente non imos perder nunca. Pero tamén mirei cara ao sul, o Galiñeiro. Enamoreime del como se enamora un de verdade, a primeira vista, de lonxe e a primeira vista. Despois, como nas grandes relacións, fono conocendo pouco a pouco e profundizando nos seus segredos. E cando facemos así, nas relacións de parella, ás veces ocorre que ese amor dura toda a vida. E iso é o que me pasou a mí. De maneira que non vou deixar eu, personalmente, que lle toque no Galiñeiro. Moitas gracias.